¡Hey! ¡Hola! Estamos aquí para facer o legado de Tibu, que nos nomeou unhas personiñas... Unhos vos amigos nosos. Sí, bueno, amigos por chamarlo de alguma maneira. Son a Bea Nieto, a do Redondo, sabes, está... Que o pai é Ferreiro? No, como se chama? O do Cachuli. O do Cachuli, eso, bueno, non lo quería decir, efectivamente. E o outro era o Lelo, o Cando Lelo, non? O Leliño, o Leliño. O do Fiadeiro, ese que ten un bar aí, que ten un carro de bois. Bueno, pois o caso é que nos nominaron... Ah, non os coñecedes? Pois mirai este vídeo. Bueno, pois xa vedes a boa panda de amigos que temos. Sí, minutos, minutos. Pois agora toca nos nominar a nós, así que veño, vamos alá. O meu primeiro nominado é Iago Perfeuciño, porque cómpreche lavarte que levas un mes en lavarte, porco, veña. E o meu primeiro nominado é a miña compañeira de viaxe de... de todos os meus bons, malos e bons momentos. José Ángel Rodríguez Pusinelli, alias Pibe. Bien, o meu segundo, a miña segunda nominada, porque a quero moitísimo, e a donde houve eu quero que veña comigo, Albiña, Sinto, estás nominada. Douche 72 horas, porque sei que tens gripe, así que veña. 72 horas, senón, mariscada. Bueno, e o meu segundo nominado, pa que a nosa Anita Feijón non se bañe soliña, vamos nominar o seu novio, Mikey. Quédame o terceiro nominado, que é Jorge Barandela, porque teño ganas de comer unha mariscada, así que non te vas meter. Veña. E o meu terceiro nominado é o Emilio do Espolón, porque cada vez que vamos ali, sempre nos pon o mismo, ou patacas fritas ou aceitunas. Segundo que dio Toledo. Bueno, pues nada. Ahí vamos. A la mano, a la... Que sepan que no me está tan fría, ¿eh? No, no, no está tan fría. Está súper quente, joder.